Moi boas, benvidos a Fora de Campo. Aquí Pipoco e hoxe vou vos falar dos tipos de plano que podemos atopar segundo o encadre. Antes de nada, temos que explicar que é un plano e que elementos constitúe. O plano é a unidade mínima de información no audiovisual. É o que ve o espectador dende unha cámara. Unha escena é un conxunto de planos que teñen un sentido e comunican algo. E unha secuencia é un conxunto de escenas. Hai moitas formas de dividir os tipos de planos e hoxe imos falar de como diferencialos segundo a forma na que marcan o suxeito principal da acción. Gran plano xeral. É o plano máis amplo que se pode atopar. Ensina lugares moi amplos, normalmente dende unha vista aérea. Plano xeral. É un plano que se centra en ensinar unha paisaxe ou un lugar e non se focaliza tanto no personaxe. Plano enteiro. Aparece a personaxe de corpo enteiro, pés incluídos. Encerra perfectamente o personaxe dentro do encadre, sen deixar moito aire enriba ou en baixo. Plano americano. Corta a personaxe preto dos xeonllos, por riba ou por embaixo. Recibe este nome porque era moi empregado nas películas do oeste americano, para ensinar as pistolas dos vaqueiros. Plano medio. Ensina a metade do corpo da personaxe, pola cintura ou a cadeira. Pode ser un plano medio curto ou un plano medio longo, segundo se estenda máis ou menos o encadre. Primeiro plano. Enmarca a cara do personaxe, normalmente ata os ombros. Primeirísimo primeiro plano. Ensinan unha parte moi ampliada da cara da personaxe, como pode ser un ollo ou a boca. Plano detalle. Destaca un elemento en concreto da escena para darlle importancia. Normalmente emprégase con obxectos, pero tamén pode centrarse nunha parte en concreto do corpo da personaxe, que non sexa a cara, como por exemplo, as mans. Todos estes planos podemos, a súa vez, agrupalos segundo o significado que aportan en tres categorías. Planos descriptivos ou abertos. Son planos amplos que nos mostran o entorno onde se realiza a acción. A súa función é situar o espectador nun lugar concreto. Mostran información sobre onde transcorre a historia. Estes planos son o gran plano xeral e o plano enteiro. Planos narrativos ou intermedios. Céntranse en mostrar as accións dos personaxes e que fan co seu corpo. A figura humana é o que toma presencia. Son planos intermedios como o plano americano e o plano medio. Planos expresivos ou pechados. Vemos as expresións dos personaxes, xa que se centran no seu rostro. Serven para comunicar os seus sentimentos, incluso de forma non verbal. Son o primeiro plano, primeirísimo primeiro plano e plano detalle. Cal é o voso favorito? Deixádenolo nos comentarios. Abur!